Hai 3 semanas que botou a andar o Banco de Terra. Xa é moita xente que visita as oficinas agrarias comarcais e tamén a páxina web do Bantegal para ver que teñen que facer para alugar ou mesmo ceder terras agrarias a través desta nova entidade. Os pasos que hai que seguir son moi sinxelos. Todos os propietarios de terras agrarias abandonadas xa poden devolverlle utilidade aos seus terreos poñéndoos a disposición do Banco de Terras. O primeiro paso é preinscribir as fincas. Poden facelo a través da internet ou ben na oficina agraria comarcal, presentando o DNI e os datos cadastrais da propiedade. Se a finca é aceptada, tan só haberá que formalizar a cesión acudindo de novo á oficina agraria comarcal. En un primeiro momento se fai esa presolicitude, eso vai informáticamente a Santiago e despois desde o Bantegal xa lle mandarán comunicación de que se acepta esa presolicitude. Entonces sí que tenía que vir a un organismo oficial, en este caso a Oficina Agraria Comarcal, para anotar e presentar a documentación correspondente, que basicamente é o DNI do solicitante, a acreditación que teña da propiedade desa parcela e un número de conta para as transferencias económicas que haxa a través co Bantegal. Dende o momento que unha finca queda inscrita no Bantegal, esta poderá ser alugada para usos agrarios por un período de entre 5 e 30 anos. Nese tempo, o propietario non vai perder dereitos sobre a súa propiedade. O Bantegal dá primeiro unha garantía de cobro, porque inda que o arrendatario deixase de facer os pagos correspondentes, pois tería esa garantía de que se faría cargo o Bantegal dos pagos. Tamén lle dá garantía de que o arrendamento é por un período de tempo determinado. En este caso o período mínimo son 5 anos e poderían chegar a un acordo arrendador e arrendatario para ampliar ese período, e logo que nunca se vai interferir na relación de propiedade, non vai haber ningún problema de propiedade porque son sempre contratos de arrendamento formalizados por escrito e unha vez rematado o arrendamento a parcela volve ao propietario. O principal obxectivo do banco é evitar que Galicia siga perdendo superficie agraria útil, que as terras que hoxe están abandonadas sexan traballadas por agricultores que as precisen. Agricultores como Xavier, que hoxe acude á súa oficina agraria para ver que parcelas podería alugar para ampliar a base territorial da súa explotación. Na páxina do Bantegal observa os datos, os prezos e a cartografía do six-pack das fincas que lle interesan e realiza a presolicitude. Eu vim mirar o que había publicado na páxina do Bantegal porque teño unha explotación de cultivos e necesitaba ampliar a base territorial hasta 24 hectáreas máis do que estou traballando actualmente por un plan de mellora que teño. Entonces cheguei hasta aquí a ver se había alguna cousa que me interesaba. Hai algunha finca que está cerca de onde teño a explotación e bueno, prescribíme a ver se podo arrendala. Se a leira está dispoñible e o propietario quere alugarlla, Xavier tan só terá que firmar o contrato de arrendamento aportando ademais o DNI e o número de conta para que o Bantegal lle cobre a renda establecida.